Case 200 anos de historia reducidos a cascallos. A parede do cemiterio de Bonaval non resistiu tanta auga. Acumulación de auga importante no terreo superior que aumentou o peso e a presión co conseguinte empuxe sobre un muro de pedra e de mampostería. A idade pasoulle factura. O pano de 15 metros de longo por 6 metros de alto arrastrou tamén os nichos que caeron sobre as lápidas. Non hai perda emocional porque levan décadas baleiros, pero si un gran dano arqueolóxico e histórico. O acceso a ese lado do Parque de Bonaval quedou pechado por seguridade e tamén para facilitar o labor dos técnicos. Valoran o próximo paso. É posible que ao final haxa que facer unha actuación no conxunto, na totalidade do muro e dos nichos. Sí que eses muros hai que revisalos. Sabes que caeu do outro lado e morreu un señor. Ocorreu hai pouco máis de 6 anos e daquela traxedia foi peor. Cando os bombeiros deron retirado toda a pedra, atoparon o corpo dun home maior que pasou ao pé de Bonaval no peor momento. Máis dun ano despois reparouse o muro, xa demasiado tarde para ese veciño da rúa Teo.